Neste exercicio o que vamos a ver é como sacando información da etiqueta de un ácido nítrico comercial, neste caso que indica 68% en masa e densidade 1,395 gramo mililitro, que é o habitual que aparezca nun recipiente, podemos calcular a concentración en outras formas: molaridade, normalidade, fracción molar de soluto e de disolvente e a molalidade, que é unha nova forma de expresar a concentración que non vimos. Como vemos en este frasco, esta disolución de ácido nítrico ten unha concentración en masa dun 70%, como se ve na etiqueta, e ten unha densidade de 1,4. Moitas veces é necesario coñecer a concentración dunha disolución noutras formas, molaridade, normalidade, fracción molar, e o que vamos a facer en este exercicio. O primeiro que temos que saber é poder identificar o ácido nítrico. Eu teño que saber cal é a fórmula do ácido nítrico e, unha vez que saiba a fórmula do ácido nítrico, poder calcular a masa molar do ácido nítrico, é dicir, a masa que ten un mol de ácido nítrico, posto que esos datos van a ser fundamentais para poder resolver os distintos apartados. A terminación nico o que me está dicindo é que o nitróxeno está actuando con valencia 5. Polo tanto, terei que formular este ácido vendo que a súa valencia é de máis 5. Hai tres formas de facer a formulación, vos vichedes as tres en vídeos anteriores, eu vou empregar a máis sinxela, que é, considero que o nitróxeno está actuando con valencia 5, vou a ter que incorporar tantos oxígenos para superar esta valencia de 5, polo tanto, teño que poñer 3 como subíndice, 3 por menos 2 me daría menos 6, e agora, para compensar esta carga de menos 6 frente a máis 5, incorporo un novo hidróxeno, de tal forma que a fórmula do ácido nítrico será HNO3. Unha vez que xa sei cal é a fórmula do ácido nítrico, vou a calcular a masa molecular e masa molar do HNO3. Para iso me fixo nos pesos atómicos dos distintos elementos, teño 3 hidróxenos por 1 máis 14 a masa do nitróxeno máis 3 veces a masa do oxígeno e me dá 65 gramos que ten un mol. Agora vamos a partir dunha suposición, da suposición da que teño 100 gramos de disolución. En outros exercicios veredes que hai xente que considera que parte de un volumen de 1 litro de disolución. Eu sempre sou facelo con 100 gramos de disolución e a partir de esta suposición vou a tratar de establecer as distintas concentraciones. Para calcular a molaridade teño que calcular os moles de ácido nítrico e os litros de disolución. Parto de 100 gramos de disolución. Con este dato, eu vou a poder calcular o volumen de disolución, porque sei a densidade, que era de 1,4 gramos mililitro. Por outro lado, para calcular os moles de HNO3, os vou a poder calcular, posto que como parto de 100 gramos de disolución e esta era dun 70% en masa, sei que teño 70 gramos de ácido nítrico. E con esos 70 gramos de ácido nítrico, vou a poder calcular o número de moles facendo uso da masa molar. Para calcular o volumen de disolución, partimos dos 100 gramos de disolución e empregamos a densidade. Eu sei que 1,4 gramos de disolución ocupa 1 mililitro, pois ese vai a ser o factor de conversión que vou a empregar. E, polo tanto, me queda que o volumen de disolución vai a ser 71,43 mililitros. Agora o que teño que calcular é o número de moles de ácido nítrico puros. Para calcular os moles de HNO3 parto de novo dos 100 gramos de disolución. Eu sei que en 100 gramos de disolución hai 70 gramos de ácido nítrico puro. Se ese será o primeiro factor de conversión que pregue. Por outro lado, eu tamén sei que un mol de HNO3 pesa 65 gramos. Será o segundo factor de conversión que empregue, de tal xeito que agora xa vou a ser o número de moles totais que teño na disolución, que van a ser de 1,077 moles de ácido nítrico puros. Xa teño, por un lado, os moles de ácido nítrico e o volumen da disolución. Xa podo coñecer a molaridade. Dividindo o número de moles de ácido nítrico 1,077 entre o volumen, e teño que ter cuidado porque ten que estar en litros, 71,43 por 10 a la menos 3, dame unha concentración de 15,077 molar. A normalidade é unha nova forma de expresar a concentración que se calcula como número de equivalentes partido por volumen de disolución, por litro de disolución.
Pero como podo calcular el número de equivalentes? Bueno, pois de forma similar a como calculábamos el número de moles. O número de moles calculábase en función da masa que tivera da sustancia e o dividía pola masa molar. Bueno, pois neste caso, o número de equivalentes se vai a calcular facendo dividir a masa que teña da sustancia, pero partido por peso equivalente, pola masa equivalente. Pero que é iso? Pero como se calcula o peso equivalente? Bueno, pois o peso equivalente non é máis que a masa molecular ou a masa molar partido pola valencia. E que é a valencia? Bueno, pois a valencia, en función do composto que sexa, ou serán os protóns ou os ións hidroxonio liberados, ou no caso de que sexan reaccións redox, os electróns postos en xogo. Todo isto se verá con máis detalle cando vexamos as reaccións ácido-base e cando se vexan as reaccións redox. Imos a ver varios exemplos de como calcularíamos o peso equivalente. Para HNO3, que é o exercicio, sabemos que súa masa molar son 63 gramos moles. Como solo presenta un hidróxeno, solo vai a entrar en xogo ese hidróxeno nas reaccións ácido-base. Por lo tanto, o peso equivalente será 63 partido pola valencia, que é un hidróxeno que compartiría. Por lo tanto, 63. Para H3PO4 vamos a supoñer que esta sustancia libera os 3 hidróxenos, despois veremos que pode ocurrir que libere só 2 ou só 1, pero en xeral vamos a pensar que libera os 3 hidróxenos, polo tanto a súa valencia vai a ser 3. Como o peso molecular era 98, 98 entre 3 dá un peso equivalente de 35,67. E por último, el FeOH3, vemos que en este caso se trata dunha base. O que se pon en xogo son os OHs e hai 3, polo tanto, a valencia vai a ser 3. A masa molar era 106,8 e vemos que o peso equivalente vai a ser 106,8 entre 3 e me dá 35,6. Vedes que é bastante sinxelo para os ácidos. No caso desas ecuaciones redox, que son electróns postos en xogo, o veremos cando cheguemos a ese tema. Unha vez que xa calculei o peso equivalente, como calcularía os equivalentes que ten unha sustancia? Bueno, pois é bastante sinxelo. Se sei a masa desa sustancia, o que vou a facer é dividir esa cantidade de masa entre o peso equivalente que acabo de calcular. Tería o número de equivalentes. Se o que quero é calcular a normalidade dunha disolución, collería esos equivalentes dese soluto e o partiría polo volumen de disolución, polos litros de disolución. É bastante sinxelo. A normalidade está relacionada tamén coa molaridade e vamos a ver como se pode relacionar a través dunha ecuación para poder simplificar os exercicios, porque moitas veces, se teño a molaridade, podería calcular a normalidade rapidamente ou ao revés. O primeiro que vou a facer é sustituir na fórmula de número de equivalentes o peso equivalente. Bueno, pois para calcular o número de equivalentes, ao sustituir vemos que a valencia que está no denominador pasa a numerador, quedando no denominador únicamente a masa molar. Se nos fixamos, masa entre masa molar son un número de moles. Polo tanto, o número de equivalentes calcularase como os moles pola valencia que ten a estructura química. Agora o que fago é sustituir o número de equivalentes na fórmula da normalidade e me queda que a normalidade é igual ao moles por valencia partido por litro de disolución. Se nos fixamos, moles partido por litro de disolución é o que se coñece como molaridade, unha forma de expresar a molaridade. Polo tanto, a normalidade podería calcularse como molaridade pola valencia da estructura química. No apartado B, o que me pregunta é a normalidade para o HNO3. Como no apartado anterior calculamos a molaridade, que eran 15,077, e eu sei que para o HNO3 a valencia é 1, posto que só pon en xogo un protón, podería calcular facilmente a normalidade a partir da molaridade, sabendo que normalidade é igual a molaridade por 1. Polo tanto, a normalidade coincidirá coa molaridade. No apartado C, o que me piden é a fracción molar do soluto, é dicir, do HNO3, e a fracción molar do disolvente, que neste caso é auga. Teño que saber, por tanto, os moles de ácido nítrico e os moles de auga presentes na disolución.
Partíamos da suposición de que tiñamos 100 gramos de disolución e a pureza era do 70%. Que quería decir isto? Que 70 gramos eran de ácido nítrico e, polo tanto, 30 gramos serán de auga. Tamén no apartado anterior, xa calculáramos que os moles de ácido nítrico que presentan estos 70 gramos son 1,077. Polo tanto, eu agora o que teño que calcular son os moles de auga que hai en 30 gramos de auga. Para eso, temos que calcular a masa molar da auga e despois facer factores de conversión que me permitan coñecer cantos moles de auga hai en 30 gramos de auga. Empregamos a mesma metodoloxía que utilizamos para o apartado A. Teño a masa molar da auga, 18 gramos mol, e polo tanto para calcular el número de moles de auga dividirei 30 entre a súa masa, dándome así o número de moles, que neste caso son 1,67 moles de auga. Xa sei os moles de soluto, 1,077, e os moles de disolvente, que son 1,67. Para calcular as fraccións molares, o que necesito saber son os números de moles totais, que non é máis que sumar os moles de auga e os moles de ácido nítrico, dándome un total de 2,747 moles. Agora, para calcular as fraccións molares, simplemente terei que dividir o número de moles de cada unha das especies entre o número total de moles. A fracción molar de HNO3 será 1,067 entre os moles totais 2,747, dándome unha fracción molar de 0,39. Para calcular a fracción molar de auga, podo facelo de dúas formas. Unha primeira é que a unidade réstolle 0,39 e, polo tanto, me dará a fracción molar da auga, e a outra é volver a calcular a fracción molar de auga tendo en conta os moles de auga e dividilo entre os moles totais. Podemos ver que en ambos os dous casos me dá exactamente o mesmo valor, que é de 0,61. Se pode facer así, posto que só está formado por dous compostos, soluto e disolvente. A molalidade é outra forma de expresar a concentración dunha disolución. É pouco frecuente empregala, pero é bo saber como se fai. Bueno, neste caso, se calcula como moles de soluto partido por kilogramo de disolvente. Xa tiñamos todos os datos, simplemente vai a ser incorporalos na ecuación e calcular o valor da molalidade. Os moles de soluto eran 1,077, o calculamos no apartado inicial, e o disolvente veíamos que eran 30 gramos de auga, acabamos de facelo no apartado C. Polo tanto, sei que teño 3 por 10 elevado a menos 2 kilogramos de auga. Pois xa teño todos os datos para calcular a molalidade. Simplemente terei que dividir estos moles de soluto entre os kilogramos de disolvente.